Porque a lectura é un prazer. Porque ler levache a mundos fantásticos. Porque ler ensinache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. Mercos dos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santa Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Ola, benvidos de novo. Estamos con Mari Carmen Figueira, concelleira do PSOE en Rianxo. Mari Carmen, falábamos antes de que non houve pacto entre o Bloque e o Partido Socialista, de que acabaron aí as negociacións e de que o Bloque pois decidiu gobernar en minoría, non? Pasado xa un ano e medio, se retomasen esas negociacións, cambiaría, poderíase chegar a formar un goberno de coalición ou xa crees que non é necesario? Non o plantexei, eu non pensamos neso. Unha vez que das o paso, eu creo que inténtalo dunha maneira e agora ten que seguir. Eu sei que malo de levar entre pouca xente, que realmente a mellor era necesario 9 polo menos para repartir as áreas, pero bueno, eles que van facendo o que podan é que o fagan ben. Senón para eso ten que ter os do outro lado, que somos a oposición, para aportar cousas se a eles non se lle ocurren ou matizarlas para enriquecelas, que eu sempre os matices os vexo como enriquecedores. E como está o partido de Podemos en Rianxo? Crees que lle afecta algo a... ou que dá unha nova visión política en Rianxo? Sí, eles teñen outra maneira de traballar, máis asambleario, eles teñen moita xente que lles axuda, lles aconsella, miran as cousas. Aí eu son moi moi traballadores, son uns compañeiros que les fan as súas aportacións, tamén moitas nos plenos. Nada, eu xa digo, o único que busco é xente que veña defender Rianxo, non veña só defender un partido. Eu creo que iso é o que ten que primar nunha política local. Falemos agora de economía. A economía é importante nunha vila, non? Como está a situación da débeda do Concello de Rianxo? Pois eu creo que está moi ben. Ahora estuvemos utilizando algún dos plans para liberar deuda. E bueno, cando falamos da deuda, acórdame o que me botan sempre en cara por eu pertencer ao anterior... Anteriores corporaciones, legislaturas, ¿no? Sí, donde, claro, eles recibiron e heredaron unha débeda. E a mí gustame recordar de onde naceu esa débeda, porque realmente esa débeda naceu de ter unha piscina, un campo de fútbol, un auditorio, aquí, alá. Entón, a miña pregunta é, se non o fixéramos daquela, e ora tuéramos que pagar a deuda, ao mellor ahora neste momento, pois non tiñes oportunidade. Eu non creo que en Rianxo haxa alguén ahora que entenda sin unha piscina, porque realmente fai unha labor moi importante. É verdad que ao mellor o plantexamento como comarca, pero iso xa hai moitos anos, pois non se fixo como se tiña que facer, pero bueno, ahora hai que aguantar. É como a quen hereda unha casa, e ahora tes que, tal como a tes construída, pois ir facendo detalliños. E sentendo todo máis cómodo, e dándolle os servicios millores á xente que vive nela. Entón, eu alegrome, por suposto, e creo que non lles quedaba
outra máis que ir pagando a deuda durante a legislatura anterior, porque realmente vas disfrutando das cousas que tiñes que pagar, é como cando pides unha hipoteca. Pois cando a tes pagada, claro, como é agora, que xa creo que vamos a acabar este ano de pagar esa deuda, pois xa vas a poder facer outros investimentos, pero aí hai que ter cuidado tamén cos investimentos, porque xa sabemos que o investimento de hoxe é o gasto corrente de mañán. Entonces, volvo a insistir, é como unha casa, ti tes que saber quen queres ser, é máis o que queres ter, é máis o que vas poder manter. Entonces, pois, falamos. Estás a pagar ben en prazo aos proveedores? Estamos ben, pero bueno, por unhas problemas aí de persoal, eu sei que agora disparouse un pouco o prazo, pero bueno, arranxarano. Dirá quen están vendo, mira que consecuente é, parece que... A ver, é que eu non sei facelo de outro xeito, sei que o que é gobernar, a tarea de gobernar, que non é decir cousas... A mí tamén me gustaría decir facede non sei que, pero hai que saber se se pode manter, ou se realmente interesa. Entonces eu o que non quero para min non llo dou a ninguén. Como están os orzamentos deste ano? Xa están totalmente executados? Os deste ano? Os deste ano, os do 2016. Os do 2016 foron aprobados no pleno de xullo, eu creo. Entraron en vigor a finales de agosto, debeu de ser así. Eu creo que deben de estar, porque, ademais, como xa estuvestes prorrogados non sei canto tempo, pois non sei o que quedaría en cada partida, pero, bueno, eu, cando foi de levalo a pleno, pois, por parte do noso grupo, nos abstivémonos, porque realmente non era o noso proxecto, aínda que che dixeron se querías facer aportacións e todo eso, entendíamos que o noso proxecto non era, entonces abstivémonos. Nos queríamos que Rianxo tuvera un orzamento, por suposto, era hora de que a tuvera, porque xa era máis de medio ano. O que lles pedíamos era que empezaran xa ca elaboración dos orzamentos. Eu sei que por o goberno central non tiñan o teito de gasto, non sei que outra cousa, pero hai que telo canto antes, porque realmente é moi bonito e nos intentábamos, cando estábamos antes, telo a 1 de xaneiro, porque unha, tamén lles aforras traballo á intervención, porque iso dispois é traballo. E hai que intentalo, facer en prazo as cousas. E os do ano que ven, os 2017, sabes se hai trazos ou se están con eles? Fostes chamados a... No, ainda non fomos chamados, pero eu entendo, e nos estamos preparando, alguna aportación que vemos que ao mellor é necesaria de facer. Entón, creo que non debemos esperar a que nos convoquen, porque non sabemos que hai que elaborar, e tamén se lle mandas, pois é unha maneira de recordar, se non están facendo, que supoño que sí que o estarán facendo. Entón, vos estades preparando xa as vosas aportacións para que no momento en que se xa desconvocados as poidades presentar. Ou incluso estamos pensando, porque, non xa digo, estamos por colaborar, incluso estamos pensando en presentalos no registro para que eles o teñan en conta, se queren. Na época dos gobernos socialistas de Rianxo falouse moito dun proxecto que era moi importante a nivel cultural, non? Era o proxecto da Academia Literaria. Ese proxecto incluía musealizar as casas de Castelao e de Rafael Dieste, non? Sabemos que xa de Manuel Antonio está feita. Como está ese proxecto? Quedou aparcado? Sabedes algo? Eu que sei, daquela... Viñeron moitos cartos de Madrid, donde axudaron a coa de Manuel Antonio, a compra de Rafael Dieste. Agora, polo que sei, a de Rafael Dieste tivo xa, porque eu creo que tiña malo tellado e outras cousas así, houve que facerlle un arranxo de emergencia para que non se estropeara máis. E agora, con a axuda da Diputación, eu creo que vaise a musealizar, porque hai moitos dos muebles, eu recordo, que se sacaron dali para que non se estropearan, están acopiados nun sitio, espero que ven. Entón, creo que a de Rafael Dieste, que sí que tamén vai a convertirse en museo. Outra cousa é a de Castelao, que, bueno, sabedes xa que neste momento é unha propiedade privada e eu creo que algún día, a mellor, se pode chegar a un acordo ca xente que é propietaria. Non sería bo loitar polo 1% cultural en Madrid? Sería, pero iso sería en base ás obras que houve no AVE. Pero claro, xa daquela miráramos.
E resulta que, porque claro, nos víamos que nas torres sí que lle iban a facer e fixéronlle, pero polo visto, unha das condicións era que non sei a que distancia, pois tiña que haber algún elemento BIC, e en Sorna non hai. Entonces non sei se foi por eso que se nos escapou. Pero bueno, se pode loitar, hai que loitar. Rianxo tamén foi unha praza forte do PSOE durante moitos anos, non? Que pasou para que os resultados electorais fosen empeorando pouco a pouco? Pois non sei, o mellor foi que na legislatura do 2011 pois a lista foi nova de todo, o candidato novo e a xente non... ou a mellor tamén que hai que darlle mérito ás outras listas, que tamén pudo ser. Entón, non sabería achacar eu a... A mellor foi a ruptura que houve, non sei se a continuismo favorecía ou... María Carmen, a nivel do PSOE galego a crise non é menor, non? En mans dunha xestora discutida polo propio Abel Caballero, que está pasando no PSOE? Pois non sei, eu creo que nos estamos dedicando a facer un ruido que nos vai ben e non estamos poñendo o acento onde realmente o hai que poñer. Hai que darlle dunha vez por todas a xente a palabra, as bases, como di Miguel de Noia, pois é a base, vai ter que abanear para que os que se pensan que sempre viven en riba, pois non, que somos todos uns, e que en un momento uns están en riba, pois isto ten que ser cíclico, se eu teño algo que aportar estou, se non, pero que non son máis nin menos que outro. Cal sería a mellor solución ao vosso entender? Un novo congreso xa ou outra nova xestora? A ver, eu creo que a xestora ten que ser o máis provisional que se poda. É o congreso donde sentes se realmente hai que modificar algo no que nos guiaba e ir a elexir en primarias e darlle a voz á militancia. Eu creo que non hai outra maneira de proceder, porque dese xeito terás implicado realmente aos militantes, que son os que sosteñen o partido, ao meu entender, cando hai campañas, todo eso, todos os días, sempre che están, que miran para ti, se hai algo politizable, pois ti xa és do PSOE. Entón, realmente, sinteste como que solo pensan en ti cando estamos en campaña, e tampouco é así. Realmente necesitamos un partido que apoie. Agora estes días falase moito dos orzamentos do Estado, dos orzamentos do Partido Popular en Madrid, de Rajoy. Se o PSOE en Madrid apoia eses orzamentos, aumentará esta crise? A crise interna do PSOE, quero dicir. A crise xa pasou o que pasou, foi grave, xa todo mundo ten o descontento que ten e todo, pero volvo a insistir, temos na nosa man, temos que pensar en positivo, e eu penso que unha vez que nos orzamentos haxa políticas que a xente lles favoreza, que se non estuveran ali outros para que tuveran que apoiar, serían feitas de outro xeito, eu creo que a xente non é tonta e ve realmente que é o que lle beneficia. Eu vou falar estes días, xente do PP e tal, que incluso decían, pois realmente era necesario que houbera, que tiñan botar man de outros, porque realmente había actuacións en temas moi delicados, como a educación, a sanidade, donde facías cousas, porque eu digo así, porque eu tiña a maioría, en contra dos demais, que tamén están respaldados por un sector da sociedade, e non pode ser. Eu creo que hai determinadas temas que non se poden, non hai outro xeito de aprobalos ou tratalos, senón por consenso. Xa vou a rematar, Mari Carmen, como ve desde Rianxo o que queda de legislatura? En Rianxo? Bueno, pois eu vexo-a, ou espero que sexa, que como dixen antes, considero que Rianxo é unha casa que temos que intentar sentirnos o máis cómodo posible, e facerlles á xente a vida máis fácil, axudarlles. Entre todos, eu non espero outra cousa que seguir como estamos e intentar que salan cousas para diante, que Rianxo poda conseguir, por exemplo, o centro de día, que se tuveramos sorte, pois houbera algunha empresa importante que pudera establecerse no polígono e dar movimento, donde
se a xente ten traballo, ten con que comprar cousas, é feliz, non é cousas por ter cartos, senón que podas desenrolar unha vida normal, tampouco pedimos aí maravillas. E tamén, se dentro das administracións, porque temos que pedir ás administracións superiores, pois que nos axuden co saneamento e con algúns retoquiños que fan falta, porque, sin dúda, temos que ser conscientes de que un pobo como Rianxo pois non ten recursos suficientes para facer cousas por el solo. Entón, nos orzamentos haberá que ter as partidas preparadiñas aí para que cando me diga, pois, se poso 20%, eu doixo 80, pois toma. Eu creo que por aí. E por donde é a xente se ve que faz política de sentido común e que vale para algo, pois eu creo que o reconhecen. Pois moitísimas gracias, Mari Carmen, por acompañarnos. E sabes que os últimos minutos do programa son para que a nosa convidada pois se dirixa ao público. Imos a deixalos con Mari Carmen Figueira, portavoz do Partido Socialista PSOE de Rianxo. Pois nada, eu simplemente dicir, porque eu non teño máis que un discurso. Realmente, para min, o importante é a xente de Rianxo, a xente de todos os sitios, por suposto. Eu sempre estou disposta a escoitarlles e a axudarlles se podo, porque eu son unha muller que, é o meu grupo, que penso que axudo, pero non estou esperando, non te estou axudando porque quero que ti me fagas algo, non axudo porque espero que ti, no momento que me fixera falta axuda, pois me axudarías tamén, sin outra contrapartida. Simplemente que o noso único objetivo é traballar por Rianxo, é formar parte dunha corporación na que entre todos, cas armas que teñamos ao noso alcance, podamos traer cousas para Rianxo. E efectivamente, gústame que queiras ser o que podas ser, tampouco te vas aí a poñer a pedir aeroportos, non, cousas sinxelas para que o día a día da xente sea o máis confortable, o máis feliz que poda. Gracias. Moitísimas gracias, Mariana. A vos. Señoras e señores, isto foi todo. Vemos a semana que ven aquí en Canal Barbanza. Mercos dos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe, son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santa Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245.